Bueno, boas tardes. Retomamos a actividade con un pouquiño de retraso e comigo na mesa teño o prazer de presentarvos, para que non a coñezades, a Josefa Rei Castiñeira, que é unha veciña de Muros, e como tendes aí na documentación, é doutora en Historia e profesora titular de Prehistoria na Universidade de Santiago de Compostela, e vainos a falar da Idade do Ferro na comarca do Barbanza. Josefa, cando queiras, e agradezcoche que estés aquí connosco. Bueno, eu tamén estou moi agradecida por esta invitación, porque aparte de ser daqui do lado, pois ter a oportunidade de poñerme ao día de as cousas que se están facendo aquí da Idade do Ferro, e pois é unha boa disculpa para lelo, e bueno, pois agora contarei un pouco a visión. Ben, bueno, a zona esta de o Barbanza, dentro do que é a Idade do Ferro do noroeste peninsular, pois é realmente unha zona privilexiada en canto a nivel de coñecementos, porque bueno, dentro do noroeste as Rías Baixas e a zona da Cunca Media e Baixa do Miño pois son as zonas protagonistas en canto a información arqueolóxica. Non teñen a mesma suerte toda a zona norte de Galicia nin a parte oriental, que está todo collido con moitos silváns. E aquí dentro das Rías Baixas, o feito de que só na península do Barbanza, ali en Muros, só temos unha campaña de excavación nun castro, nin siquiera en Muros, na zona de Mazaricos, pois dentro desta catalogación de castros feita por Xerardo Agrafoxo, donde vemos que hai castros na parte interior, en distintas cotas, pois 5 castros excavados non está nada mal, vamos. E son todos castros, como os denominan desde o punto de vista da explotación económica, estudiosos de castrexo que se dedican ao tema de macrofauna, malacofauna e todo isto, pois lle chaman castros litorais. Son todos castros litorais, que quere decir castros en puntas mariñas adentrados no mar. E os diferencian dos sudlitorais, que son castros que están ben do mar, están cerca do mar, explotan o mar, pero xa están baixo outras condicións, non? E, ben, son os castros de Neixón Grande e Pequeno, que en realidad son 2 castros. Está Cabo de Cruz, está Porto Baixo, está Baroña, e, bueno, na delas non está excavado, pero hubo algún sondeo por parte de Vázquez Varela, un profesor da universidade, e logo, pois, ali Dolores Ares, Lolecha, lle chaman, pois, que creo que xa morreu, pois recollera material arqueolóxico en superficie do castro de Nadelas. Entón, de alguna maneira, se pode facer un pequeno retrato comparando co resto dos castros, o sea, que se pode sacar unha imaxe da Idade do Ferro na zona do Barbanza realmente importante. Ben, estos son os castros que acabamos de citar. Aquí está o Castro Grande de Neixón, o pequeno, o de Cabo de Cruz. Curiosamente teñen un aspecto moi parecido en canto á forma da punta marítima. Baroña, Nadelas e Porto Baixo, tamén con un aspecto entre eles semellante. E en estos castros aquí está un pouco sintetizado por décadas, porque non era posible poñelo por anos, pois os castros de Baroña, o Achadizo e o Neixón, sobre todo, son castros con moitas intervencións arqueolóxicas e con intervencións feitas en momentos moi alonxados no tempo. E iso é moi importante, porque iso significa
que a xente que intervén aí pois traballa con esquemas de investigación, con visións sintéticas do que se entendía por Idade de Ferro en cada momento diferentes, que están en marcha metodoloxías e preocupacións distintas, de maneira que os resultados son moi diferentes. Para un mismo xacimento son moi diferentes, e por iso a veces contrastar uns castros con outros non é fácil. O podemos facer con cousas e con outras non, pois porque as preocupacións foron diferentes. No Castro de Baroña, nos anos 30, Sebastián García Paz, logo Xaquín Lorenzo Fernández, nos 70 Luengo Martínez, logo nos anos 80 Calo Lourido e Teresa Soeiro. Bueno, pois nas primeiras excavacións era unha visión máis coleccionista, había unha selección de un determinado tipo de material, se iba máis a tiro fixo a identificar unha entidade cultural collida aínda con ilváns, e logo, bueno, pois na época de Calo Lourido, Soeiro, pois a recollida é diferente, aínda que a preocupación é eminente. Bueno, é un momento en que, pois, por exemplo, se reconstruyen capas arqueolóxicas, pero existe un pouco o concepto de que a estratigrafía en Galicia non existe, que o chan era ácido, porque había un concepto da estratigrafía máis xeolóxica que arqueolóxica. Logo no Castro de Neixón, bueno, pois temos un historial incluso máis longo, en donde, por exemplo, traballa López Cuevillas, que foi un prehistoriador que era da zona de Ourense, pero estaba continuamente ao tanto de todo o que estaba pasando en Galicia, en Portugal, e continuamente creando unha síntesis donde todo tuvera unha cabida, e Neixón lle interesaba especialmente. E logo, bueno, pois en este momento pois hai excavacións no ano 2000, igual que en o Achadizo. Pois significa que, por exemplo, aí se está excavando con unidades de rexistro diferentes, xa está en marcha e implantada a xeoarqueoloxía, o sea, a importancia de líneas de investigación. Pola mañán Felipe Arias falaba de que hasta ahora todo estaba en más da investigación. Eu creo que a investigación sempre ten que estar aí, e a investigación é a que permite aplicar e actualizar visións. Non aparece nada que non este previsto. O sea, hai que crear puntos de mira para realmente facer que as cousas aparezcan. E formular problemas, preguntas e modelos de interpretación. Entón, bueno, pois en este momento, pois, xa temos aí a xeoarqueoloxía, temos o método Harris, xa temos unha arqueoloxía estritamente arqueolóxica. E, ademais, unha arqueoloxía en donde hai unha xeoarqueoloxía que nos permite facer unha lectura moito máis específica e menos xeolóxica e máis adaptada á arqueoloxía. Eso significa moitas cousas a hora de comparar xacimentos. E logo, bueno, pois, por exemplo, en o Achadizo e tamén en o Neixón, pois foron xacimentos donde nos anos 80 pois empezaron a poñer en marcha moitas tesis de investigación relacionadas con pois ictiofauna, malocoloxía, análisis de peixes, que significaba unha formación moi especializada, traballos moi monográficos. E claro, foron campos de investigación ou foron materiales que se incorporaron en tesis, e iso realmente pois enriqueceu moito tamén o traballo. Ben, as áreas de excavación de todas esas zonas son moi diferentes. Unhas zonas, pois, por exemplo, o Achadizo, pois a superficie excavada é relativamente restringida. Baroña está prácticamente excavado nunha boa parte, polo tanto a información a nivel superficial é distinta. Neixón, pois, ten moitos sondeos. Aquí creo que non está totalmente reflexado este Neixón grande. Ao mellor non colle todas as zonas máis representativas, porque falta esta parte central e a estrutura da muralla, do parapeto e o castro, o recinto que hai aquí. Este é o castro pequeno, pero destos castros, bueno, pois temos máis ou menos unha superficie importante.
Aquí o vemos un pouco este o Castro Grande de Neixón, ou a zona escavada, que é importante, e o Castro Pequeno, que é fundamentalmente isto, e unha zanxa na muralla, Baroña, é un pouco o mismo, Achadizo, este é o aspecto que está nunha zona dentro da zona habitada actual. E isto é Porto Baixo, que de Porto Baixo o único que temos por ahora, non temos ningunha memoria de excavación e resultados publicados, de maneira que, bueno, pois é un xacemento excavado e dá a impresión de que ten unha entidade importante, pero está pendiente de incorporar. Polo de pronto, pois aí hai unha muralla dunha entidade moi parecida de Baroña, non? E dá a impresión de que pode ser algo polo estilo. Ben, estos castros, o seu marco cronolóxico, un pouco así globalmente, para ir situándonos, pois teñen o Achadizo, pois por los datos que proporcionou, pois ten unha ocupación moi longa, claramente longa, desde un bronce final hasta o cambio de era. Polo tanto, é un xacimento importante. O sea, non temos moitos castros de longa duración en Galicia, ou polo menos definidos no que son as súas fases. Pois a veces hai indicios de que hai xacimentos que foron ocupados en distintos momentos, pero non están ben definidos. O Achadizo, a importancia que ten é que, bueno, dentro dos castros galegos durante moito tempo se plantexaba que o castrexo realmente cando conseguíamos definir era en época romana. E entonces o feito de que podamos empezar a definir unha época prerromana do ferro 2 e unha época do bronce final, ferro inicial, pois é realmente importante, porque o bronce final en Galicia o coñecemos por escondrixos parecidos aos do ouro, onde se acumulan hachas e se esconden, que non sabemos eso se son tamén para recuperar ou depósitos simbólicos. E aí empezamos a ter contextos domésticos e empoboados de ese mundo que o coñecíamos por produtos metálicos. O Neixón, polo menos desde o ferro inicial, claramente hai unha ocupación no Castro de Neixón Pequeno, e no Castro Grande pois hai unha ocupación moi importante pois no ferro 2 e no cambio de era, igual que no Achadizo. O Achadizo, pois os puntos proporcionalmente intento corresponder con o nivel de ocupación máis representativo. En Baroña, pois hai algún indicio que podía decir que pudo haber unha ocupación no bronce final, pero moi esporádico. Claramente ten unha ocupación no ferro 2 e logo no cambio de era. E na delas, pois, en comparación con Baroña, que lle queda cerca e polo material aflorado, pois dá a impresión de que ten estes momentos equiparables, e Porto Baixo, pois é imposible valoralo. Pola muralla, en principio, debería colocarse cerca de Baroña, pero non é máis que unha aproximación. Hai datacións de carbono 14, e hai datacións de carbono 14 en o Achadizo e en Castro Grande. En o Achadizo 20 datacións, é importante, o sea, e temos que sacar o complexo de encima. Na península, moitas zonas da meseta ou as mesetas, que é moita superficie, non teñen a veces tanta aplicación de carbono 14 e menos concentrada nun xacimento. Entonces, bueno, pois podemos realmente, radiométricamente, garantizar que o Achadizo ten un longo período, desde o máis antigo, pois se ve que esas datas van respaldando unha ocupación longa hasta próximo cambio de era. Son datacións que se fixeron en oso, en cunchas, en carbóns. Teñen moitos problemas o carbono 14, como todo. Teñen as súas hipótesis, a veces hai que corrixir o método, pero non se trata de plantexarse creer ou non creer no carbono 14. O sea, non hai que creer nin creer, hai que aplicalo. E hai que aplicalo a maior cantidad de veces posible, pois para ver que problemas ten, non? E, bueno, pois aquí se pudo valorar a nivel
os especialistas en carbono 14, pois contrastar como funciona o método en Oso, que polo visto non é igual que en Cunchas Mariñas e en Carbón. E logo en Neixón Grande pois hai 6 datacións. Unha delas descartada porque é anómala cos contextos, no bronce inicial medio. Hai unha do bronce final que en principio non se ve ratificada con material arqueolóxico, pero o carbono 14 o que data é a morte dun ser vivo. Pode morrer un árbol moito antes de que fora usado e tal. Pero logo hai outras datas que máis ou menos ratifican esa ocupación importante no Ferro 2. E aquí pois está un pouco comparando a Chadizo, pois está asegurada esos niveles radiocarbónicamente, está garantizado esos momentos de ocupación no Ferro 2 e hacia o cambio de era aquí no momento no tramo final cunha datación, e Neixón Grande pois ocupa pois ese momento de o Ferro 2 e tamén próximo ao cambio de era. Aquí estarían colocados o castro de Neixón Grande e de o Achadizo, que dentro de todos os xacimentos do noroeste peninsular, portugueses e galegos, e de León e da zona asturiana que están aquí representados, pois vemos que son 2 castros, o sea, non todos os castros teñen representada esta fase antiga, polo tanto son xacimentos importantes para ilustrar ese momento. E logo, bueno, pois esa etapa do Ferro 2 pois xa está máis ampliamente representada e hacia o cambio de era máis. Ben, estratigrafías. As estratigrafías nos xacimentos arqueolóxicas están garantizadas, solo con ver as fotos xa se ve, non? Entón vemos superposición de muros, en donde vemos que os poboados sufriron remodelacións arquitectónicas e normalmente unha casa dura un tempo, polo menos debe haber aí intervalos. Isto é en o Achadizo, e logo en Neixón Grande, que hai un nivel donde aparecen moitas silos, é moi chamativa esta acumulación de silos, dedicada en toda unha boa parte da superficie, e logo un último nivel de ocupación xa cerca do cambio de era, polo que máis ou menos deduzco, con algúns construcións de pedra, chamativamente poucas construcións de pedra. En Baroña pois pasa exactamente igual, vemos que se cruzan edificacións e que algunhas quedan anuladas e aproveitan muros en parte e tal, e aquí nos cortes estratigráficos pois vemos que efectivamente hai fases constructivas, o sea, estratigráficamente a arquitectura se pode estratificar. Ben, a nivel de materiales que aportaron, pois a tipoloxía tamén está indicando o mismo. Hai materiales con diseños propios de cada época que nos están dicindo que hai unha ocupación, aínda que durante moito tempo se plantexaba de que Galicia, que está no Finisterre, todo chega tarde, mal e arrastro, pode chegar con siglo II, incluso podemos meterlle medio milenio e nos quedamos tan panchos, o sea, imposible. E os que somos de liña de costa, eu sempre o digo, polo menos ali en Muros un neno se quere recorrer mundo, pois fai unha balsa, o sea, o mar antes que marchar por terra, non? Entón o mar realmente é unha vía de comunicación. Entonces, para empezar, estamos no centro do Atlántico, non? Ben, entonces este é un molde que apareceu en Neixón Pequeno, un molde de un hacha típica do bronce final, ferro inicial, e este é de Cabo de Cruz, que é este que está aquí, máis ou menos na tipoloxía de Monteagudo, pois estaría colocado no final do bronce final, co cual ese material nos está situando nunha época, e as tipoloxías hai que creelas porque funcionan, e a máis funcionan correctamente. Sobre todo o que máis funciona, reivindico a miña liña de traballo, claro, que significa moito esforzo, pero logo tamén significa que non xogas con unha peza de ouro, nin dúas, nin tres, significa que xogas con miles de pezas. Entón é unha representación porcentual importante, non é unha ausencia, presencia de algo. E entonces, isto garantizado por volúmenes de pezas e por representacións estadísticas, pois a cerámica pode chegar a ser tremendamente fina en cronoloxía, a pesar de ser unha cronoloxía relativa, que
en principio non é calendárica, pero co tempo pode chegar a selo, unha vez que se fixa co carbono 14, non? Por exemplo. Entonces, porcentualmente, o primeiro cuadro cronolóxico está feito fundamentalmente pola cerámica. E, bueno, pois aquí, por exemplo, vemos de tipoloxía cerámica, pois o achadizo, Neixón e Barolla, pois comparten material do ferro inicial, pois en aquí non se ven moi ben as pezas, pero teñen morfoloxías semellantes. O problema é que esta peza que lle chamamos borde recto Neixón, porque é moi abundante Neixón e o primeiro sitio onde o definimos, ten unha tecnoloxía moi específica, un aspecto moi específico. Hai unha tradición tecnolóxica detrás, é como decir raza blanca, raza negra, e é algo máis que o color da piel, non? Pois en isto exactamente igual. Ben, entonces, pois esta peza, pois en Baroña hai algúns anacos. Esta decoración é moi típica, estas acanaladuras e estas dixitacións do ferro inicial, non só no noroeste. En realidad estas pezas valeron durante tempo para poñer en marcha un automático. Superficies acanaladas se poñía en marcha o automático de campos de furnas. E ras, de aí nos marchábamos a Centro Europa e tal. O sea, é unha decoración que está de moda en máis sitios que aquí, non? E aquí, pois, estamos totalmente ao tanto do que está pasando polo mundo adiante. Ben, e logo, bueno, pois, metín estos fondos que parece que é algo moi pouco significativo, pero o que quero dicir con isto son pezas moi pouco representativas. Temos material moi fragmentado, porque nos poboados foron abandonados planificadamente, lentamente, e non son enterramentos, e non temos pezas enteiras, non? Pero o material di moito, ainda que sean fragmentos pequeniños. E vemos aí que hai uns xestos técnicos, unha tecnoloxía moi específica e moi característica do momento. Tampouco me quero estender. Logo, pois, podemos incluso pulir máis. Por exemplo, no Castro Grande pequeno de Neixón, pois nun primeiro momento, posto que as estratigrafías non se traballaban tanto nos primeiros traballos, pois porque non se plantexaba, non por outra cousa, e entonces, bueno, pois a tipoloxía, comparando o que pasaba no Castro Pequeno e no Grande, podemos facer unha estratigrafía horizontal. Entonces, o que sí está claro é que o Castro Pequeno é radicalmente distinto todo o seu material o que pasa no Castro Grande de Neixón, de maneira que aí hai un cambio importante. Si o hai a nivel de tradición alfareira, logo resulta que tamén o hai en tradición metálica, en tradición, en todos os aspectos. Ben, no primeiro momento, en Neixón Pequeno, pois temos unhas pezas como as que vimos antes, non sei que tal se ve esta, pero é un material onde as arxilas se seleccionan mal ou se depuran mal, ou teñen moito desgrasante, pois os cordóns non se definen moi ben, a decoración é fundamentalmente rectilínea, como en toda Europa, toda a Península Ibérica e toda Europa, en este momento, do ferro inicial bronce final. Son motivos incisos, finos, e tamén ocorre na orfebrería. E logo, bueno, pois aparecen este tipo de pezas con esta boca reforzada. Logo, no Neixón Grande, pois hai un material que é típico do ferro 2 prerromano. E aquí vemos un cambio, pero brutal. O sea, de repente vemos unha barroquización da decoración, unha irrupción de motivos curvilíneos, hai un cambio tecnolóxico moi importante e de repente unha estandarización nas pezas. O sea, aquí realmente hai uns alfareiros que coñecen o que están facendo. O sea, hai un cambio importante. E en Neixón Grande volve a haber un cambio de morfoloxía. Tecnolóxicamente non, prácticamente o mismo, pero si hai actitudes diferentes en canto aos oleiros. Xa funcionan, se apuntan máis a diseños novos. Bueno, hai un pouco menos de peso da tradición que no etapa anterior, e a estandarización pois está menos, o sea, hai máis contaminacións entre zonas. Ben, queda moitísimo por plantexar en estos castros. Pois, por exemplo, isto en achadizo,
Pois das 20 datacións radiocarbónicas, eu intentei casar isto con toda a historia do poboado. E pois 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 das 20 pois se consiguen casar pois coas estruturas, non? E logo intentar casar as cerámicas pois non resulta fácil, o sea, é un tema pendiente, a verdade é que é un tema laborioso, o sea, queda moito traballo por facer en estos castros, aínda o que é o traballo de laboratorio. Entón, por exemplo, esta peza que dentro dos esquemas plantexados hasta ahora sería unha peza típica do cambio de era, pois aquí é un achadizo, en teoría nas láminas pois se vinculan a este momento, pero falan de que en esta etapa do ferro 2 máis antigo pois tamén as había. Bueno, hai que pulir eso, non? Pois porque interesa ou a xerra toralla, unha xerra para beber, bueno, eso é un decir, eu quero que sea unha xerra para beber e ao mellor para beber cerveza, non? Pero falta facer análisis dos contidos, entón non deixa de ser unha hipótesis, pero unha hipótesis que podería ser pois posible, logo comentaremos. Ben, pois é unha peza que resulta que para min o previsible é que tuvera unha historia máis volcada hacia aquí e unha menor concentración neste momento. Bueno, hai que ler esas estratigrafías máis a fondo, non? Falta. Ou a vasilla Cías, unha vasilla de almacenaxe que ten moita identidade en Neixón Grande e en Achadizo e en Baroña, pois falta por facelo, non me vou a parar máis. Outro aspecto que en esta zona se ilustrou bastante ben, o tema relacionado cos basureiros. As zonas de costa son zonas privilexiadas para reconstruir a economía de subsistencia na cultura castrexa en xeral. É unha zona privilexiada, por unha razón, porque con un ambiente húmedo e uns chans ácidos como os que temos en Galicia, pois os restos orgánicos non se conservan ben. Entonces, nas zonas costeiras se produce un microambiente que permite unha conservación. Polo tanto, casi todo o que temos reconstruído de gandeiría, de pesca e de explotación marisqueira, pois é na costa. O sea, no interior a gandeiría pois se recoñece aínda peor. Pois porque aquí se crea un ambiente calcáreo en donde pois se conservan hasta espiñas de peixe. O sea, se conservan espiñas de peixe se hai un sistema de recollida especializado. E en este momento en Galicia pois temos especialistas que máis ou menos pois están diseñando esos procesos de extracción e os sistemas de análisis e que esos análisis teñan representatividade. Entonces aquí vemos, bueno, pois basureiros de O Achadizo e aquí vemos de Neixón Pequeno, perdón, Grande, no Neixón Pequeno tamén apareceron e logo pois un sistema de extracción que non significa que haba que estudiar o concheiro enteiro, pero que ten unha representatividade. Ben, non teño fotos de os osos e todo eso porque a verdade é que non tiña disponibles así, pero dentro desa economía de subsistencia que nos propoñen, pois nos falan, por exemplo, de un dominio dos ovicaprinos, probablemente máis de ovellas, porque os poucos exemplares que consiguen diferenciar das cabras son de ovellas, de maneira que parece que aquí na línea de costa o pastoreo de ovellas pois é realmente importante, máis importante que o bovino, que lle sigue en segundo lugar, aínda que a aportación cárnica en kilos de carne é maior de vacas, que por aí anda. E logo pois os porcos, que van en terceiro lugar e un pouco máis alonxados. E logo, bueno, pois o que parece que tamén que o tamaño das ovellas parece que é menor que en outras zonas da península, non sei que explicación terá eso, por ahora non lle dan ningunha específica. Pois, bueno, pois o que os bovinos teñan menor importancia, supoño que ten que ver un pouco tamén cos terreos agrícolas, as zonas de cultivo próximos ás líneas de costa, non? E logo, pois en canto a pesca, pois aparecen anzós, hai unha diversidade de peixes de roca e de costa importantes,
e, por exemplo, en o achadizo se destaca pois unha acumulación especial nun dos cuncheiros de dourada que ao parecer lles falta, me parece que a cabeza, non vos fiedes moito dos meus datos porque que o queren interpretar como unha maneira de explotación máis intensiva donde lle dan un tratamento para conservación mediante secado afumado e que se conservaría máis tempo, o sea que a pesca é unha actividade importante. E logo, pois, en canto a explotación marisqueira, pois os porcentaxes varían un pouquiño entre Neixón Grande e o achadizo, pero ten que ver un pouco con que os dous explotan o litoral inmediato e un ten máis zonas de limos, outras zonas fangosas e a zona de o achadizo máis batida que a de Neixón ao parecer. Entonces, bueno, ese tipo de cousas. Logo, pois hai tamén análisis feitos por xeomorfólogos e edafólogos, donde falan que o litoral estaba retirado polo menos 2 metros con respecto a hoxe, pois é un dato realmente bonito e importante para xustificar explotación, que era unha temperatura un pouco máis templada porque apareceu algún resto de púrpura, aínda que me parece que foi un achadego aillado, pero polo visto é unha especie que necesita unha temperatura maior. E logo outra liña de traballo que tamén se incorporou, por exemplo, en Neixón, é unha liña que se está empezando a desenrolar, é o da antracoloxía, que é o análisis de madeira carbonizada. Entón, algo que aparece en todos os xacimentos, pois hasta ahora non tiña como entidade arqueolóxica. E ahora empeza a tela, e realmente dá moitísimos datos. E, por exemplo, en Neixón Grande, pois estudiando a anatomía da madeira, a antracoloxía estudia o ántrax, o carbón, pero, o sea, a anatomía se transforma cando a madeira se carboniza, hai procesos de vitrificación, se pode identificar cando está moi queimada, cando convirten en carbón, vegetal, cousas deste tipo, non? E entón, bueno, pois identifican especies e aquí pois hai datos moi interesantes. Por exemplo, me quedan 5 minutos. Sí. Sí. Ben, datos moi interesantes como, por exemplo, a presencia de castaño, que se creía que se introducía con época romana, e que o tema da silvicultura e a explotación do bosque era algo que aquí chegaba cos romanos e en outras zonas da península cos púnicos, co olivo e a vid, resulta que pois aquí en época prerromana pois hai unha actividade realmente importante, non? E logo por restos de... están aquí... non puxen a diapositiva, eu xuraría que sí. Ben, ten nomes latinos que eu non me acordo moi ben, pero donde están explotando pois árboles frutais silvestres, pero que fan labores de poda, o sea, hai un traballo de explotación dun bosque. E logo, bueno, pois hai unha abundancia tamén de castiñeiros que está indicando de que a masa boscosa que temos hoxe en día de pinares non ten nada que ver. O sea, que realmente hubo un cambio importante na vegetación. E logo así moi rápido. Teño que ir para atrás antes. Outro tema que podemos comparar xa a nivel, por exemplo, da actividade comercial. Pois estamos nunha zona onde os contrastes entre os xacimentos é realmente chamativo. Por exemplo, Baroña é un xacimento con moitos restos de construcións de pedra, prácticamente está todo ocupado por casas, non? E en cambio, pois nos vimos a Neixón e casi non hai casas de pedra. Desde logo é chamativo, tanto no pequeno como no grande. E, sin embargo, por exemplo, en Baroña prácticamente non hai produtos de importación. Sin embargo, vemos que a cerámica, as datacións radiocarbónicas, hai un montón de datos que nos garanten de que estamos vendo poboados coetáneos. Sin embargo, son poboados con unha actividade económica e un papel completamente distinto uns de outros. Entonces, por exemplo, o castro pequeno de Oneixón, onde apareceu este vasiño de perfume, que logo apareceu un anaquiño máis de panza en outra excavación, ou este que parece que imita un ungüentario no Castro Grande, todos estes produtos de importación iberopúnicos e xa romanos
no Castro Grande, e onde apareceu un depósito de ánforas estudiado por Naveiro. Pois dá a sensación de que é un castro, ou a imaxen que tiñamos dos silos, donde pois é un castro con unha actividade productiva realmente importante, porque o castro pequeno pois apareceron moitos restos de produción metálica de bronce, e ao parecer se localizaron en traballos recientes explotacións de estaño nas proximidades, e moitos restos de crisoles, de pezas elaborando o propio molde de hacha e cousas así, e logo pois e poucas casas no Castro Grande, e logo es Aríbalos, que resultaba anómalo para un ambiente tan antigo, e logo no Castro Grande pois moito material de importación iberopúnico, e logo de época romana, incluso pois das primeiras campañas de Neixón que eu estudiei a cerámica indíxena, pois sorprendentemente a cerámica indíxena era porcentualmente menor que os produtos de importación. O sea, é realmente chamativo. O sea, iso é rarísimo. Entón, dá a impresión de que Neixón pequeno e grande, a nivel arquitectónico, non ten a entidade que ten Baroña, pero a nivel de actividade económica, quizá de intercambios, debe ter un papel realmente especial que algún día verá que definir bastante máis. E non só hai un nivel de intercambio importante, sino que incluso pois hai que plantexarse como un suposto que hai un nivel de aculturación que hai que aprender a ver dentro de unha interpretación moi forte do noroeste. O noroeste ten unha personalidade importante e a súa interpretación do que está sucedendo pois no mundo púnico, no mundo ibérico e en outras zonas, pois ten unha interpretación moi propia e hai que aprender a ler eso, non? Hai que crear modelos de comparación e por exemplo, pois aquí está a famosa Xerra Toralla, que pensamos que é unha xerra, bueno, pensamos, ten unha sola asa e é unha peza que sempre ten un diámetro entre 10 e 15, sempre a mesma decoración, unhas proporcións semellantes, parece a pinta de cerveza, parece. Ben, e logo está moi decorada, non? E logo, bueno, pois por exemplo, hai esta peza que hai en Achadizo, en Alobre, en Alanzada, en Baroña, en Nadelas, ten unha distribución polas Rías Baixas que comparte o mesmo ambiente que esas xerras, e non o sei, eu a verdade é que non coñezo moito as cerámicas gregas, pero recorda un pouco a un tipo de asa de un determinado tipo de cráteras, non? A min pareceme, ou quero pensar, que eran pezas para mezclar viño, e pois o mellor estamos imitando sistemas de consumo de bebida, porque nos produtos de importación, aparte de envases de viño, de aceite, o que está chegando aquí é baixela de mesa. Dá a impresión de que imitamos maneiras. Entón, o mellor imitamos maneiras comprando aquel produto de luxo ou fabricamos produtos con unha versión indíxena que de alguna maneira pretende plantexalo. E isto nas Rías Baixas realmente é especial. E logo, bueno, pois, isto fai pensar, e aquí xa pronto acabo, pois que ocurren moitas cousas que hai que traballar máis e desde outra expectativa. A idade do ferro castrexa, que sempre se considerou unha etapa oscura, pero dentro dun esquema moi evolutivo. Primeira etapa, inicio, logo hai unha etapa aí que non sabemos definir, e logo pois a época romana como máis definida, casi como a idade media, esa etapa oscura. Tipolóxicamente é lóxico definir a raza blanca é fácil, a negra tamén, o problema son os mestizos. Tipolóxicamente é o mismo problema. Entonces hai un problema metodolóxico, que hoxe en día temos alternativas metodolóxicas máis que suficientes para subsanar todo eso. E entonces, por exemplo, pois esta non é unha cerámica das Rías Baixas, pero me vale un pouco de exemplo porque non tuve unha peza adecuada. Entonces, no ferro 1, por exemplo, esta peza é de Neixón pequeno. Aí hai un engobe roxo dunha vasilla indíxena. O engobe roxo está de moda. Na cerámica iberopúnica o engobe roxo é típico. E aquí pensábamos que o engobe roxo só era roxo pompeyano. E está empezando a aparecer moito engobe roxo en ambientes antiguos e en cerámicas indíxenas. Esta é unha cerámica de Neixón pequeno, con esos bordes recheos de líneas, pois tipo Balloes, pero tamén pode ser pois tipo Carambolo, que é no suroeste, por coller algún exemplo.
E logo na fase media irrumpe unha barroquización que podemos utilizar para os betóns, para o mundo ibérico, só que cada unha fai dunha maneira. E logo un dato realmente importante, porque en Neixón Grande parece que non se citan demasiados muiños circulares para a época prerromana. En cambio, en o Achadizo teñen unha cronoloxía claramente prerromana. Pois a presencia do principio do xiro está presente na época prerromana. O principio do xiro pode significar posibilidades de torno, porque a cerámica, desde logo, non ten claramente marcas de torno, pero aí hai a presencia de un torno baixo seguro. O compás, estas pezas, desde logo, esta é unha peza do Miño, está feita con compás, e logo dá a impresión de que hai un momento en que din, carai, que ben sei facer un círculo perfecto, e se pon de moda o compás, o peine, a púa múltiple, sistemas de decoración mecánicos. Entonces, teñen un sistema tan áxil para decorar que se poñen eufóricos e din, decoro como me dá a gana, e toda a peza, e hai unha barroquización, pero é un fenómeno que se dá no mundo ibérico, na zona dos betóns, en moitas zonas. De repente cubren toda unha superficie porque teñen sistemas cunha rodiña crean unha decoración rápida. O sea, hai un cambio a moitos niveles, e aquí están entrando cousas, pois pode utilizar un peine imprimindo, ou pode utilizar, pois, conseguir o efecto do peine estampiñando, e aquí o fan pintando, pero aí está. E aquí lle vou deixar o relevo a Xulio Carballo, que vai a falar de con quen nos relacionamos, supoño un pouco, non? E non sei ni saber con quen. E entón, bueno, pois por un lado, pois as posibilidades de con quen nos comparamos, ben, podemos ver vía meseta que como funcionamos, ou podemos empezar a utilizar modelos en mirar o Mediterráneo, como aquí nos propuxeron no seu momento Balil e Luzón, non? E dentro dos modelos, e o Atlántico, que no bronce final foi un tema importante, e entonces, bueno, pois con esos modelos actuales de interpretación que se fan círculos, centros económicos para unha economía que está en primeiro lugar, como facemos hoxe en día, non? E logo, pois, unha periferia, e a periferia das periferias. A min, como non me gusta nada estar na periferia, pois o que fixen foi facer unha interpretación donde, bueno, pois ao final, desde logo, Rías Baixas, e aquí acabo, e a zona de a cunca da Baixa e Media do Miño, pois dá a impresión de que é unha das zonas máis dinámicas da cultura castrexa a nivel interno, e que o mar non é unha fronteira, senón que realmente ten unha vía de comunicación rápida e importante, que nos pon en contacto, como decía Felipe Senén, cas portas de Hércules, e logo unha vía, a Cañada Bizana, que logo se chamou Vía da Plata, que a están reivindicando para explicar moitas cousas do bronce final, e que o noroeste, probablemente que a zona betona, se poderían explicar tamén moitas cousas. E remato. Gracias. Cumprindo.